Boa tarde a todas e a todos e benvidos a estas xornadas Literatura nas marxes, a creación alén do canon. Eu son Bieito Troncoso, estudante de segundo curso de Lingua e Literatura Galega da Universidade de Santiago de Compostela e sou o encargado de coordinar esta mesa redonda sobre Xela Arias. Antes de comenzar, gustaríame agradecer a todas as asistentes, a todas as que colaboran, a Secretaría Xeral de Política Lingüística, ao Arquivo das Trasnas e a Daniel por convidarme. Aínda que non me corresponde a min tratar a figura de Xela, vou facer unha pequena introdución biográfica para meternos en materia antes de ceder as palabras ás persoas que nos acompañan. Xela Arias Castaño nace en Sarria, Lugo, no 1962 e falece en Vigo no 2003. Foi escritora, poeta e traductora en varios idiomas. Editora e profesora de galego ligada á editorial Edicións Xerais de Galicia. Foi proposta en dúas ocasións, 2014 e 2015, para ser a figura homenaxeada no Día das Letras Galegas, ata que finalmente será neste 2021 a protagonista deste día. Filla de Amparo Castaño López e de Valentín Arias López, tamén escritor e traductor. En 1984, María de los Ángeles pasou a ser María dos Anxos e dende os 6 anos chamaron a Xela. Finalmente, en 1995, o xuiz Alejandro Roa autorizou o cambio de nome polo de Xela. Ata os 7 anos estudou na Granxa de Barreiros, dentro dun proxecto pedagóxico creado polo filántropo e empresario Antonio Fernández López, con orientación agraria e de integración da cultura galega cos ciclos da natureza. Posteriormente, trasladouse a Vigo ca súa familia, ingresando no Instituto Castelao, ubicado no barrio do Calvario. Deixou os estudos cando cursaba COU para comezar a traballar en Edicións Xerais de Galicia, en 1979, ano de fundación da editorial, xunto con Xulián Maure Rivas e Roberto Pérez Pardo. Primeiro realizou traballos de oficinista, despois de creación e investigación, e entre 1990 e 1996 como correctora de estilo e editora. En 1991 retomou os estudos, cursando Filoloxía Hispánica na Universidade de Vigo, licenciándose en 1996 pola Universidade de Santiago de Compostela e iniciando a especialidade de galego-portugués. En 1992, casou co fotógrafo e matemático Xulio Gil Rodríguez, con quen tivo en 1994 o seu único fillo, Darío. No curso 1999-2000 comezou a exercer como profesora sustituta de enseñanza secundaria de lengua e literatura castelá en institutos de Santa Comba, Moaña, Pontevedra, Santiago de Compostela e Vigo. Nos seus últimos anos de vida foi docente en diferentes municipios galegos, como Chapela, A Guarda e Vigo. En novembro de 2003, Xela falece aos 41 anos nun hospital de Vigo debido a un ataque cardíaco. Tras esta breve contextualización da figura a tratar, remato cunhas palabras da propia autora. Eu sempre me recordo escribindo, pero nunca dixen para min quero ser escritor. Continúo agora presentando as mulleres que nos acompañan hoxe á frente desta mesa. Temos en primeiro lugar a Ana Romaní. Ana Romaní Blanco é escritora, poeta e xornalista, nacida en Noia. No 1983 participou na creación da Asociación Cultural Catavento de Noia e da revista artesanal Carabela de Xiada. Entre 1985 e 1989 foi actriz de dobraxe. No 1988 realiza con Chema Gagino o programa de humor A Viborona en Radio Nacional de España, Radio 4. E no 1989 incorpórase a Radio Galega. Dende 1990 ata xullo de 2018 dirixe nesta emisora o programa Diario Cultural, de emisión diaria co que alcanza recoñecemento autonómico e nacional. En decembro de 2017 foi proposta como candidata única para ser elixida membro da Real Academia Galega e foi elixida académica de número no pleno do 18 de marzo de 2018 para a cadeira que ocupara Xoana Torres. Formalizou o seu ingreso en Noia cun discurso sobre os seus referentes poéticos e os medios de comunicación. No ano 2018, Ana Romaní ve recoñecido o seu longo labor co Premio Nacional de Xornalismo Cultural do Goberno de España. Doulle o paso á súa intervención, Xela Arias, Camiñar as aforas. Gracias. Ben, antes quería disculpar a nosa demora, estábamos aí agardando fora. Eu vou falar desde a visión dunha lectora que compartiu algunhas experiencias poéticas con Xela Arias, en recitais, en páxinas de publicacións e tamén nesa posición un pouco excéntrica das que nos 80 éramos as poetas novas
que chegábamos a un territorio maiormente masculino e moito menos permeable ca hoxe os discursos feministas. Escollo camiños afastados das vías principais, vou escoller carreiros e rúas seguramente mal iluminadas, para ir á procura dun camiñar ás aforas e dar sentido ao título desta intervención, que está tomada, o título está tomado dun verso do seu libro de Intemperiome. Ese andar ás aforas concrétase nunha poética e nunha posición en relación coa contorna do poético. Hai algo tamén de escolla vital nese camiñar ás aforas de Xela Arias. No que respecta á actividade profesional estivo máis no centro dun sistema en construción ca na periferia. Aínda que eu matizaría, diría que estivo no centro da periferia, porque nos 80 os traballos da cultura galega non deixaran de ter esa condición de periferia evidenciada xa na propia adxectivación galega que naquel tempo adoitaba acompañar a todo o que se xerase no idioma propio. Pero ben, non é ese o foco no que quero centrarme, senón na actividade literaria na poeta Xela Arias. Unha poeta que construe unha poética excéntrica, movida por unha forza centrífuga que a leva á experiencia do poema como un espazo vital de indagación, un espazo que pon en cuestión, que cuestiona, que ilumina, que propicia o entendemento, o coñecemento e, ao mesmo tempo, desactiva zonas de confort no poema, na súa lectura e na súa escritura. De lermos os poemas de Xela Arias no contexto das poéticas dos 80, percibimos axiña esa forza centrífuga, a indómita potencia dun caudal que reborda os parámetros de estilizadas diccións. Ela xa dixo que a poesía non é literatura, é outra cousa, é un trato, explica, coa busca da vida poderosamente iluminada. A súa indagación ten, pois, máis que ver, na miña opinión, co traballo do trade no profundo que co traballo do biselado e do puido, por máis que efectivamente non son excluíntes. Pero ela mesma explicou que a poesía é material sensible e tamén, e utilizo as súas palabras, material altamente intelectualizado que nos pon en común co máis profundo de nós, e hai que xogar coa forza de mineiro taladrador para acadalo e conformalo. Esa imaxe do mineiro, ao utilizar o trade, para min é moi significativa dunha poética que é vivida desde a paixón inconforme, digamos, desde a liberdade de seguir a súa propia urxencia, unha urxencia por entenderse, por entendernos, a urxencia que traza tamén o descontento coa orde establecida, calquera que sexa, mesmo estética, engadiría eu. Unha poética singular que a afasta das liñas predominantes no tempo en que se dá a coñecer, nos anos 80. Iso sitúa a Xela ás aforas. Vou quedarme con esa figura do trade, desa imaxe, desa figura humana, coa persistencia dun trade nas mans disposta a desentrañar as estruturas que sustentan unha orde e, ao mesmo tempo, conformar unha gramática propia. A potencia da linguaxe de Xela Arias é a expresión máis gráfica e contundente do seu camiñar ás aforas. Unha linguaxe que desartella e artella nunha tensión magnífica, audaz, incandescente, disposta ao risco e absolutamente coñecedora do material co que traballa. A súa é unha lingua falada, vivida, traballada, é o seu instrumento de traballo. Mais o poético, para Xela, é o territorio da liberdade. E nese territorio, a linguaxe de Xela Arias estoura, descompónse,
para se conformar nun código máis expresivo. Buscar como dicir desartellando as palabras para construílas doutro xeito, di ela. Con rigor, con exixencia, con dedicación. Susana Trigo, ao respecto, fala dunha innovación decantada que flúe de xeito natural, sen pose. E este é un elemento que me gustaría suliñar, sen pose. E con ela chegome a figura literaria de Xela Arias, que é unha figura literaria que tamén camiña ás aforas, na miña opinión. Ás aforas do grupo, é dicir, sen grupo, sen colectivo, sen adscripción que a abrigue, a intemperie. E non só falo dunha cuestión xeracional, refírome ao amparo e tramado de vínculos e relacións que conforman redes de visibilidade e mesmo influencia nun tempo concreto. O mundo literario é iso, xa sabemos, e que se fale dun libro ou doutro, dunha poética ou doutra, que se conformen xenealoxías, agrupamentos que construan tendencias e algunhas se configuren hexemónicas, forma parte da vida do sistema, dos autores e das autoras. No caso de Xela, eu creo que o estamos a ver nestas letras, e o veremos, apenas hai esas referencias grupais. E iso non quere dicir que estivera ausente do espazo público. Todo o contrario, ela participa intensamente nos 80, moitísimo, colaboracións en publicacións, recitais, entrevistas, e tamén xa nos 90, a finais dos 90 e ata a súa morte. Mais esa presenza pública é a presenza pública dunha voz singular, soa, independente. Este camiñar ás aforas é unha escolla, unha afirmación de autogoberno, mais tamén, na miña opinión, unha condición que ten que ver co xénero. Sabemos que o espazo público é un espazo construído do masculino, de acentos e tons graves, en o que as mulleres tivemos unha certa percepción de fora de lugar. Non estou dicindo nada novo, isto é historia do feminismo. Ás veces, camiñar ás aforas ten que ver coa distancia respecto dese espazo. Tamén ten que ver coa súa incomodidade ou tamén cun afastamento crítico do que ese espazo representa. Camiñar ás aforas pode ser unha escolla e, ao mesmo tempo, unha consecuencia. Canto escolla persoal dunha posición excéntrica, a propia Xela Arias ten manifestado a súa distancia respecto ás poéticas do seu tempo. E mesmo esa soidade xeracional que acompañaba. E tamén unha certa visión crítica do mundo literario. Revélase contra púlpitos e estéticas na súa escrita, e crítica cos parámetros mercantís que comenzan a tramar a actividade literaria. A súa voz poética e incisiva nos valores e actitudes que emerxen nesas contornas. Desenténdese do público se iso resta liberdade, afírmase na subversión, foxe de categorías e etiquetas, revoltase, diría ela, nesas lecturas, e alerta do confinamento interesado na construción das figuras literarias cando son mulleres. Mantén unha afirmada independencia sen rede. E é que a construción de redes entre as escritoras galegas é moi recente. Acaso sexa a festa da palabra silenciada o espazo máis visíbel da conformación dese lugar de encontro e visibilidade, e a festa é do ano 83. A anomalía, a sensación de extrañeza, ou o que hoxe chamamos a síndrome da impostora, acompañou en moitos casos a experiencia pública das autoras. Cando no ano 1991 Xela Arias fala, creo que logo falará Marga diso, cando ela fala de que abondan os dedos das mans para citar os nomes das mulleres novas escribindo nos 80, e constata, ademais, o proceso evanescente dese esfumarse que acompaña a experiencia literaria das escritoras, ela utiliza unha palabra como é sobrevivir.
En fin, moitos traballos, esforzos, mobilizacións, debates e accións despois, o sea, 20 anos despois, a mudanza é evidente con respecto á presenza de escritoras no espazo público, mais hai riscos que seguen a acompañarnos mentres a orde establecida non só non mude, senón que se fortaleza. Compre, na miña opinión, poñer, pois, os vimbios para mudar o cesto. Non sexa que acabemos dicindo, como Xela Arias, a fin andouse un montón para estar no mesmo sitio. Porque ese camiñar ás aforas ten moito que ver coa procura dun mundo novo. Ela dixo, referíndose á poesía e ao traballo poético, trátase de inventar un mundo novo, o noso. Ben, eu apropiome da súa afirmación para estendela o que ela denominou a orde establecida. Grazas. Seguimos ca presentación das nosas convidadas. É o turno de Chus Nogueiras, María Xesús Nogueira Pereira, nada en Berres, a Estrada, é filóloga, ensaísta, dende a súa creación en 2015, tamén é a presidenta da Asociación Galega da Crítica. Doutora en Filoloxía Galega pola Universidade de Santiago de Compostela e docente na Facultade de Filoloxía desta mesma universidade. As súas principais liñas de investigación son a narrativa de Álvaro Cunqueiro e a poesía galega contemporánea. Foi membro dos consellos editores da revista Dorna e da colección de poesía Letras de Cal. Na actualidade é o do Boletín Galego de Literatura e colabora no portal de internet culturagalega.org. É, ademais, autora de artigos en volumes colectivos e revistas, onde tamén publica con regularidade crítica literaria. É, ademais, tamén a autora deste libro, Xela Arias, Poesía Reunida, 1982-2004. Doulle paso a súa intervención por elección, Xela Arias e as marxes. Moitas grazas, boa tarde. Quero, aparte de sumarme ás desculpas por entrar tarde para non interromper, quero agradecer o convite a participar nesta xornada. Falar de poesía nas marxes creo que é, entre moitas outras cousas, falar de recepción, falar de canon e tamén falar da recepción que unha autora, neste caso Xela Arias, tivo, de como foi lida, se foi lida máis ou menos, por quen, de que maneira, e, sobre todo, que factores influíron nesa recepción. E diso é do que vou falar eu nos minutos que me corresponden. Pero antes gustaríame facer dous apuntamentos. Tal vez dous matices ou tal vez dúas liñas que abro para un debate. Un deles ten que ver coa idea de canon que subxace a todo o que estamos a falar. Cando pensamos nun canon, creo que estamos máis acostumadas a pensar nunha listaxe de autores, de autoras, de obras que conforman unha literatura, é dicir, en algo estático que, por diferentes razóns, intereses, representan unha literatura. Preguntarnos se Xela Arias forma parte do canon entendido nestes termos levaríanos a un debate, suscitaría, creo eu, moitas dúbidas. Pero creo que hai outra maneira tamén de entender o canon que dun xeito dinámico, dun xeito non exclusivamente sincrónico, non cinguido o momento, como unha serie de regras que influen, como digo, non só nas figuras contemporáneas, nas escritoras contemporáneas, senón nas que veñen detrás. Entendido así como unha serie de actuacións, de normas, de regras, creo que si sería admisible dicir que Xela Arias é unha autora canónica ou falar da canonicidade de Xela Arias. Outro apuntamento que querería facer ten que ver coa idea de centro e coa idea de periferia. Acostúmase a dicir que Xela Arias nas marxes, na periferia.
Ana Romaní acabo de decir mellor do que podería decir eu, non? Está no centro dunha periferia. O que non podemos esquecer é que cando Xela Arias comeza a publicar, aos inicios dos 80, o seu círculo, a empresa para que está a traballar, mesmo a súa familia, non está en absoluto na periferia. Ela mesma afirmou nalgúna ocasión que se sentía afortunada porque tivo unha certa facilidade para publicar ou, cando menos, non tivo as dificultades que tiveran outras compañeiras de xeración. E se o pensamos, Xela Arias nunca se autoeditou, tampouco publicou a raíz dun premio literario, é dicir, sempre publicou dunha maneira máis ou menos estable en Edicións Xerais e o seu último libro en Espiral Maior. Nese sentido, compre matizar onde está a marxinalidade de Xela Arias, preguntaríamonos. Creo que o intentei tamén eu reflectir no título da miña intervención. É unha marxinalidade por elección. É unha escolla, é un situarse fora deliberadamente, no gonzo, na fronteira, pero é unha toma de posición. A miña lei de nacer así tan negra por elección, verso de Intemperiome, que dá título á miña intervención. Entón, creo que hai unha primeira razón á hora de falar da recepción de Xela Arias que ten que ver con ela mesma, que ten que ver cunha decisión que ela toma á hora de situarse nun lugar no sistema literario e escribir desde ali. Hai outra razón que condicionou, creo que moito, a súa recepción, e que tamén foi apuntada aquí, que ten que ver coa súa data de nacemento, coa súa adscripción xeracional, que sempre causou moita incomodidade nos manuais. Isto non tería que ser así, pero creo que obedece a unha razón, e é que a literatura galega está moi apegada á historiografía. Temos un coñecemento moi historiográfico da literatura, a través de periodizacións. Se pensamos, ademais, na poesía máis recente, da época na que escribiu Xela, temos que pensar que, por moitas voltas que lle demos, seguimos pensando nela en xeracións, en décadas, década dos 80, década dos 90, e até o momento non fomos aínda quen de resolver esa visión. Ben, o que acontece con Xela Arias é que, biográficamente, atendendo a data de publicación das súas obras, ela comeza nos anos 82, 83, no ano 84 tiña rematado, está datado Denuncia do Equilibrio, no ano 86 o libro publícase, pertencería a esa poesía dos 80. Unha poesía dos 80 que, no caso galego, foi descrita moi cedo, foi descrita xa á altura do ano 86, foi fixada nos manuais, foi fixada non na súa pluralidade, senón na súa tendencia dominante. Unha poesía culturalista, con moitas referencias intertextuais, moi elaborada lingüísticamente, de temática clásica, e que, por suposto, nesa tendencia dominante, excluía o social, excluía a experimentación, excluía calquera tentativa de xogo ou de diálogo coa vanguarda. O libro de Xela, obviamente, non encaixa nesa descripción. Non ten demasiado que ver Denuncia do Equilibrio, nin máis adiante, cando aparece Tigres coma cabalos, no ano 1990, non ten nada que ver con eses modelos. Ten máis que ver coa poesía que se estaba a escribir, que estaban a escribir sobre todo as poetas dos 90,
pero é que Xela Arias non era unha poeta dos 90. Xela Arias nacera no ano 62 e comezara a publicar a comezos dos 80. Polo tanto, é unha figura incómoda, e, insisto, incómoda nunha literatura que, sobre todo, e aí debera entoar un mea culpa, nas institucións educativas explicamos sempre dun xeito moi taxonómico e moi historiográfico, creo. Unha razón, polo tanto, unha razón máis, neste caso extrínseca, extraliteraria non, extrínseca, que sería a adscripción xeracional, difícil, a que hai que sumar unha terceira, que é que a voz de Xela díxose extraordinariamente singular. Resulta difícil buscarlle desde os seus primeiros textos un parentesco, unha afinidade, e iso descoloca, priva de claves a hora de lela e de entendela. Habería que engadir algunha razón máis que condicionou a súa recepción. Eu diría dúas. Unha delas foi apuntada xa aquí, a cuestión do xénero. É verdade que, por unha banda, ela afirmou que, cando publicara a denuncia do equilibrio, se contaban cos dedos das mans os nomes das mulleres que estaban escribindo. Unha delas está sentada nesta mesa e poucas máis. Pero tamén é certo que Xela, no relativo ao xénero, fixo declaracións, moitas veces, afirmacións, que fora do contexto resultan dificilmente comprensibles, quizáis porque non quixo abrigarse baixo ningún paraugas que amparase as mulleres que estaban escribindo. Ela refugou sempre de ser etiquetada, e creo que nese sentido tamén pagou un prezo por ela, por iso, perdón. E pagou un prezo porque a hora de lela faltaban esas claves. Faltaba o manual de instruccións para ler desde a clave de xénero as poetas, porque ela non formaba parte, non se asociaba con esa estética. Un último elemento que creo que condicionou a súa recepción foi a súa biografía. A súa morte temperá, que fixo que se desviase de alguna maneira a atención dos seus libros á súa figura. O seu falecemento creo que truncou o que sería a recepción natural do seu libro Intempériome. Acababa de publicar Intempériome, acababa de entrevistar a Ana no Diario Cultural un par de meses antes, estaba preparando presentacións. De repente, os debates que os había e que xurdiran a raíz dese libro pasaron a un segundo plano e centrámonos na figura, na homenaxe, no lamento por a perda, na reconstrución, na memoria. 2004 foi un ano de homenaxe a Xela, parece Xela Arias quedase en nós, celebrase a homenaxe de Vigo. Quizáis a obra, sen querelo, ou quizáis porque sexa unha tendencia natural, foi quedando un pouco en segundo plano con respecto á figura. E iso quizáis explica os escasos estudos que existen sobre Xela Arias en comparación cos que existen sobre outras autoras da súa promoción ou de promocións posteriores. E quizáis explique tamén que a súa obra estivese moito tempo esgotada, descatalogada, o cal nos levaba a un paradoxo. Estábamos reivindicando que Xela Arias tiña que ser lida, pero non era posible, porque non estaban nas librarías. Reivindicámola para o canon, pero non podíamos argumentar cos seus textos. Creo que a recepción de Xela estivo, como intentei expoñer, condicionada por factores externos, por factores que tiveron que ver co sistema, coas circunstancias, coas redes, e tamén cunha propia vontade.
creo que hai unha confluencia desas dúas razóns que a situaron nunha marxe en certa medida, só en certa medida escollida. Gracias. Rematamos a presentación das convidadas con Marga Romero Lorenzo, coñecida polo pseudónimo artístico de Marga do Val, apelido herdado da súa avoa materna, é escritora, traductora, crítica literaria e actriz viguesa. Licenciada en Filoloxía Hispánica e Galego-Portuguesa pola Universidade de Santiago de Compostela. Exerceu como profesora de Lingua e Literatura Galega na Universidade de Treveris, Alemaña, entre 1995 e 2005. Actualmente imparte aulas destas mesmas áreas no IES Rosalía de Castro de Santiago. Autora de poesía, ensaio, novela e teatro, colaborou en varias publicacións periódicas como a revista Grial, Festa da Palabra Silenciada ou A Nosa Terra. Cedolle a palabra agora a Marga coa súa intervención titulada Ensaiar a vida en Bragas. Ben, boas tardes. En primeiro lugar, agradecer tamén o feito de podermos estar aquí nesta mesa e de convocardes toda esta xornada, estas xornadas en 3 días, que seguramente que van ser, estou segura, moi vizosas para falarmos entre todas e entre todos. Eu tirei o título da miña intervención dun poema de Xela Arias que eu creo que, de alguna maneira, nos descubre unha Xela Arias diferente. Está publicado no ano 99 na Festa da Palabra Silenciada e é o poema que Xela Arias escribe para María Xosé Queizán cando recibe a letra E de homenaxe da Asociación de Escritores, e que vou ler agora, de escritores e de escritoras. Naquel momento a asociación só era de escritores, chamábase así, agora xa mudou. E isto que nos parece non é simplemente porque ás veces temos que lembrar que estas cousas pasaron e que pasaban. Entón, cando Xela publica nos anos 80, era moi difícil ser poeta. E era moi difícil ser muller e ter calquera actividade pública. E hoxe, ás veces, isto parecenos imposible e que pasaran certas cousas, pero sí que era verdade, vale? Entón, vou ler o poema que di así. Celebro en ti, lembrando a moitas, o teu é maila a túa praza, pois fillas de batalla doméstica e así, por fora, sexa prazer engadir na pintura a raio obviada, construir a casa coas ventanas, abrir portas á palabra e buratos ás entrañas, recoñecer as mans e os pés e os brazos e as pernas. Estou en saias, ensaio a vida en bragas, ensaiar a vida en bragas, reconducir da historia a narración negada, sacudir o patrón da cabeza e botar fora a nosa andada. Ensaiar a vida en bragas, María Xosé, as bragas denos todas nesta xornada. Ben, entón, a min este poema, cando lín naquela altura, pareceme moi significativo, porque, claro, eu coñecía a unha Xela, como podíamos coñecer todas nós, que pasou toda a vida, e esta é unha visión como lectora, que como vou falar aquí, e tamén un pouco como profesora de instituto, e como eu trataba de achegarlle aos meus alumnas e ás miñas alumnas unha literatura que non aparecía nos libros de texto. Porque, de verdade, que cando eu, por exemplo, cheguei a Vigo no ano 90, creo que foi no 90, acababa de publicar Galaxia a edición de Adiós María de Xoana Torres. Entón, eu recordo de poñer ese libro de lectura, por qué? Porque para min fora un libro fundamental na miña vida. Aí había por primeira vez unha escritora, ou seja, unha nena protagonista dun relato que quería ser escritora. Entón, para min, Denuncia do equilibrio era o libro, o meu libro, era o libro no que eu me sentía identificada, porque aí había unha poeta que estaba buscándose, que estaba escribíndose. E eu creo que Xela o que fai en todos os seus libros é tratar de escribirse e de, ao mesmo tempo, escribirnos a todas. Por iso, ven un pouco aquí isto de ensaiar a vida en bragas, porque realmente sí estábamos ensaiando a vida para poder vivir. Porque para poder vivir e dicir eu son, era moito máis difícil dicir eu son no ano 82, 83, 74, que cando dixera antes Manuel Antonio no ano 22, vale? Porque para Manuel Antonio, de verdade,
que era moi vanguardista, pero seguro que era máis fácil que para a nosa xeración neste momento. Entón, esta braga de Xela Arias, este ensayar a vida en bragas, non ten nada que ver co suxeitador, nin con quitalo, nin con rompelo, pero sí. E o que está, por suposto, é unha oposición ao xustillo, que trataba, de alguna maneira, de axustarnos e de, incluso, modelarnos o corpo. Entón, este ensayar a vida significaba precisamente esa liberdade. E claro, Xela dicía constantemente eu son, e estaba dicindo en toda a súa vida, na súa maneira de estar no mundo como escritora, pero tamén de estar no mundo como unha persoa que está preocupándose pola lingua, está no inicio do que é unha defensa da lingua, da súa normalización, está no inicio dunha traducción, está en moitos inicios, e tamén está aí. A min que me interesa? Interésame a Xela Arias, poeta, e interésame a Xela Arias, muller, que non quere, efectivamente, non quere meterse en ningunha capela, porque ten medo a que lle poñan unha etiqueta, cando precisamente para chegar a ter etiquetas, o mellor primeiro hai que desfacerse de todas elas para poder chegar a unha. Que eu creo que este poema de María Xosé Queizán, cando ela di as bragas de nós todas nesta xornada. Entón, aí, Xela xa está aí. Eu creo que hai aquí un cambio, unha evolución que é fundamental para min, que tamén aparece no poema dedicado a Rosalía de Castro, a de quen comprende, que cando, pois ela lle di a Rosalía de Castro, a de quen comprende non é palabra feliz, pero tamén lle di inmaculábante eras necesaria, inmaculante é o principio da camiñada, e tamén di que nada novo, inmaculada Rosalía, tal sempre mulleres confinadas na construción doutros, comprendes, revólvese a arma contra ti. Entón, claro, Xela estaba construíndose a ela mesma, preguntándose, indagándose, e con eso tamén o facía con respecto a nós. Por eso, eu estou totalmente de acordo con todo o que se está dicindo aquí, están se dicindo moitas cousas que se xuntan e que se mesturan entre unhas e as outras. A mí non me cadra nada, nunca me cadrou a falar de poesía de mulleres na literatura galega, non coñezo tanto outras literaturas, e relacionalas con xeracións. En primeiro lugar, porque sí é certo que a xeración poética dos anos 80 definiuse moi pronto, pero definiuse moi pronto para os poetas, que eran todos amigos e falaban entre eles. Evidentemente, eu, unha rapaza dunha aldea do Porriño de Mosende, no ano 82, non sabía nada dos poetas dos 80, pero a min sí me facían falta poetas coas que identificarme. Entón, aí aparece Ana Romaní, tamén, e aparece Xela Arias, e aparece Elena de Carlos, e aparece despois Luisa Villalta. Entón, son as persoas, as mulleres, as que eu quería ler e as que eu precisaba como lectora. Por iso, para min, era moi fácil explicarlle todo isto ao meu alumnado nos anos 90, porque podía explicarlle o que eu precisaba, porque lle preguntaba, a vos que vos gusta ler? Vos que buscades cando ledes? O sea, claro, na adolescencia buscamos interlocutores, verdade? Interlocutoras. Bueno, pois a miña interlocutora era Xela Arias, era Ana Romaní, desde a revista Adorna, ou era Cristal Méndez, que sabía que escribía, pero tardei anos en coñecela. Entón, isto creo que é importante que o teñamos en conta, porque por iso non me gusta falar da xeración dos 80, o sea, sí, gustame falar da xeración dos 80 porque si existe, porque eu vexo unha xeración dos 80 en todos os poetas, igual que vexo o grupo poético de Vigo e o grupo poético da Coruña, mellor porque aprendín así naquela época e porque estaba rodeada deles e falaban disto, E aí, claro, non teño ningún problema en ver, por exemplo, a Pilar Pallarés relacionada co grupo poético da Coruña, porque sempre o vin así e nunca vin tanta diferencia naquel momento, hoxe sí, pero aquel momento non tanta. Pensen que Pilar Pallarés, por exemplo, dicía o poeta un home que baixa a rúa. Claro, dicía eso no ano 82, Entón, para mí non había moita diferencia. Entón, eu pensei, e aí ven o que dicía Ana, que eu creo que cando calla todo este discurso de mulleres, cando realmente se ve que hai algo diferente, que hai outros discursos, e mesmo unha poeta como Luz Pozo chega a dicir que hai como un diálogo interxeracional. E era verdade.
E existía isto, foi sobre todo nos anos 90, non? E aí sí tivo moito que ver, penso, a revista da Festa da Palabra Silenciada, que aglutinou a todas as mulleres que escribían. E non só as mulleres, senón as críticas. Ou seja, a Festa da Palabra foi fundamental desde o ano 83. Por qué? Porque ali escribían todas as mulleres que escribían, falábase dos libros que publicaban todas as mulleres, e foi moi importante. Entón, eu vexo máis toda esta relación da poesía escrita por mulleres nos anos 80 e nos anos 90, sobre todo, co que eu vin como unha especie de movimento en espiral que era o movimento poético da Festa da Palabra Silenciada ao redor, non? Que fixo, pois, por exemplo, que unha profesora como Catherine March publicase unha antoloxía con todos os poemas que foran publicados na Festa da Palabra e noutras revistas naquela altura. Entón, o que quero dicir é que era moi difícil dicir eu son, e hai pouco lembraba ou descubría, porque seguro que xo lera moitas veces, pero volvín a descubrir unha frase que dicía Xela Arias, que cando se presenta no ano 87 no Festival da Poesía do Condado, di: son Xela Arias, nací no ano 62 en Sarria, trasladeime no 69 a Vigo, publiquei un libro que é Denuncia do Equilibrio, e, cando estou entre poetas, sinto que danzo na perplexidade. Entón, pois, aquí está a perplexidade sobre Xela Arias. Tras estas tres magníficas intervencións, abrimos agora unha rolda de preguntas coa intención de abrir a conversa e de buscar a intervención das tres, que sexa un pouco máis dinámico, que vayan as tres solapándose. Antes de comezar coas preguntas, se non me equivoco, Marga e Ana coñeceron persoalmente a Xela. Gustaríame que falasen un pouco de como era persoalmente, en que época da vida a coñeceron, e como era a Xela, non tanto no poético, senón no persoal. Vamos a ver, é que esta é unha pregunta moi difícil, non? Porque a Xela eu coñecina en diferentes momentos da vida, pero como máis a coñecín foi a través dun teléfono, ou seja, falando moitas veces con ela por teléfono, sobre todo no último ano, non? Eu, se me permites agora, xa que está aquí Ana, e o mellor tampouco teño ocasión, eu o que recordo moito é o Festival da Poesía do Condado, no Porriño, onde vos vin recitar por primeira vez as dúas, non? Entón, para min aquilo pois era maravilloso, porque, claro, eu a Ana vin a recitar por primeira vez en Santiago, nunha presentación de Dorna, e despois a Xela, pois vina con ela no Porriño. Entón, claro, eran, pois, o insisto, non? Necesitábamos referentes, ou seja, eu necesitaba referentes poéticos, eran elas, non? E, bueno, e unha das miñas mellores amigas, hoxe en día, Susana Trigo, eu non a coñecía daquela, e é curioso, porque Susana Trigo é das persoas que publicaba pois con Xela en Carel, con Ana, e das persoas desa man que desapareceron e que deixou de publicar poesía, non? E de escribir, non? Entón, é como o mundo te leva, non? Xela era moi súa, como somos moitas persoas, todas temos unha personalidade, e Xela, creo que era unha persoa que lle gustaba moito estar soa, tiña os seus grupos, tiña moitas amistades, pero non en, digamos, non en grupo, ou seja, fuxía dos grupos. Ou seja, ten poemas como Apátridas, onde se ve que era unha persoa nacionalista convencida, ademais deso, lembro, por iso lle pedira que escribira o poema dedicado a Alexandre Bóveda no Congreso, pero nunca militou en ningunha formación política, era feminista, e si o era, pero non lle gustaba que lle dixeran nun momento da súa vida que era feminista, ou seja, era así. Seguindo por lo que comentabas no Festival da Poesía, que importancia tuvo para ela o Festival da Poesía do Condado? Deulle unha voz, un espazo que se podía, que o mellor non tiña, que se lle negaba noutros lados? Bueno, estou vendo para ti, pero poden intervir calquera das tres que... Marga,
coñece máis a participación de Xela no Festival de Poesía do Condado. O Festival de Poesía do Condado era naquel momento, nos 80, era unha magnífica plataforma de encontro para poetas. Entón, a vinculación de Xela é constante co Festival de Poesía e é constante tamén porque, de alguma maneira, era un festival que permitía pois eso, facer de alguma maneira rede, coñecer, encontrarse, e logo tampouco non eran moi habituais festivais desas características naquel momento, nos 80, si recitais pequenos, pero un festival desas características, bueno, eu creo que era dos poucos que había, non? Sí, e ademais era un festival no que recitábamos, había voces galegas, portuguesas, de diferentes países de lingua portuguesa, incluso de Brasil, chegou a haber algún poeta algunha vez, e tamén poetas cataláns, vascos e vascas, ou sea, recitabas en varias linguas. E sí, era diferente, e, bueno, e ademais o que a mí me chama a atención que como facía moita xente para chegar ali? Porque estamos falando naquela altura, no ano 82, 83, 84, bueno, o festival empezou no 81, Xela a primeira vez que participé no 83, vale, a Xela podía levar a alguén desde Vigo, pero eu xurvos que era dunha aldea que estaba a pouco de Salvaterra e eu non podía ir, porque non tiña que me levase, entendedes? O sea, é que as cousas mudaron moitísimo, hoxe non... Entón, bueno, o festival era... As persoas que ían ao Festival da Poesía e que eran poetas ou ian ser poetas. Sabedes? Ou sí, non como público, pero sí como un acompañamento. Era un momento en que ou xa ian poetas consagrados ou poetas que se ian, de alguna maneira, como bautizar, entendedes? O sea, era como unha veces o bautizo público, moitas veces, a recitar ali, non? Entrando un pouco no tema que adiantabas, Xela sempre se fala que é feminista, que incluso Ana Triñanes di que é feminina e feminista, pero ela escapaba un pouco desta etiqueta, non se identificaba ao mellor moito con este movimento. Como era esta idea dela? Bueno, eu son a persoa que non... Desculpa, pídenche creo que unha palabra por aí ou un micro ou algo. Eu son da mesa a única persoa que non tiven a fortuna de tratar a Xela Arias. Entón, iso por unha banda privoume de moito, pero permíteme coñecela a través dos seus textos que lin quizás con objetividade, sin implicación, sin esa implicación emocional. Eu creo que, primeiro, non podemos falar de feminismo en xeral, non? Non era o mesmo o feminismo dos anos 80, do ano 81, ser feminista no ano 81, no ano 90 ou no ano 2001. Eran cuestións diferentes, non? Eu creo que aí a súa conciencia, que sí que a tiña, de escritora, de muller, chocaba cun afán de independencia, de singularidade, de autoafirmación. E iso provocaballe algo que antes dixen que era un pavor a hora de ser etiquetada, non? Un rexeitamento a calquera etiqueta. Vendo así a cousa un pouco en perspectiva, creo que as etiquetas, a etiqueta escritora, a etiqueta do xénero, actuou tamén moitas veces dunha maneira homoxeneizadora, invisibilizadora, visibilizaba a escritura de mulleres ao mesmo tempo que as invisibilizaba a elas, non? Era as poetas das 90, cales, non? Todas iguais, non? E creo que nese sentido ela foi lúcida, e xa digo, baseándome nas súas declaracións, nas súas entrevistas, foi lúcida a hora de loitar contra esa etiqueta visibilizadora e invisibilizadora a un tempo. E que ia por libre, obviamente. Non sei se podemos...
Sobre esta pregunta de feminista, eu creo que Chus Nogueira explicou moi ben, estou totalmente de acordo. E eu creo que é difícil agora, ás veces, para a xente pensar como serían estas cousas hai non tanto, porque antes referiuse a Málaga ao momento en que a Asociación de Escritores de Lingua Galega pasou a ser de escritores e escritores. E eu propuseno 3 veces, até que en 2005, digo isto porque Cesare outro día nun WhatsApp me dixo que ano era, que pensaba que era antes, e 2005 non hai 20 anos ainda, e estamos falando de un contexto teóricamente moi progresista, favorable e tal, onde a resposta, eu creo que Málaga, seguramente ti estabas en esas xuntanzas, foi que escritores era inclusivos, non? Entón, en 2005, foi o ano que Cesare foi presidente, ficamos e aceptou. O que quero dicir é que incluso algo que parece tan simple como decir somos escritoras, hai 16 anos, era como, dicir eso era como ser marciano, non? E o mesmo, o que contábamos, que sentido tiña feminino feminista. Creo que hai un texto de Xela para iso que é crucial, que está en Xela quedas en nós, que é precisamente sobre mulleres escritoras, literatura de mulleres, e agora está subido a web da Real Academia, que dice permiso a familia, e a xente que lle interese pode verlo ali. O sea, porque o que ela ven a dicir, eu estou 100% de acordo, hai unha mesa redonda sobre mulleres e literatura, ou mulleres e literatura, non recordo, e non hai mulleres nin na mesa de poesía e nin na mesa de narrativa. Entón, quero dicir que era típico desa época. E despois, un pouco máis adiante, pois o que ven dicir, non sei se é con estas palabras, pero eu estou 100% de acordo, é que, pois, se cada nun mundo ideal, escribiríamos igual, e, por tanto, xa non habería que falar destas cousas. O que pasa é que o mundo non é igual, que as nosas experiencias son diferentes. Entón, ela di con estas palabras preciosas, eu son muller, son miope e son galega. E escribo como muller, como miope e como galega. Entón, eu creo, non sei se estás de acordo, pero creo que isto, na liña que dichos, pois é o que, é dicir, está escribindo desde aí. Claro, eu creo que é feminista, moitas cousas si os poemas que citou Marga e outros e a súa actitude, non? Pero desde ese sentido, e ademais de decir non queremos que se nos coloque unha etiqueta de as mulleres que escriben, porque nunca se pregunta aos homes como é a literatura de homes, non? Porque se supón que é universal, é o que dixes antes. E eu creo que aí nese texto, eu creo que xa digo, está na web, está moi ben explicado a súa posición. Despois, por exemplo, houve algo que dixo Ana que é moi importante, que era a seriedade, no? E o rigor co que traballaba a súa palabra, no? E porque estaba todo buscado, xa eses espazos en branco que algún crítico non entendeu absolutamente nada, sobre todo o libro de Intemperiome. E isto víase moito cando recitaba, porque Xela, cando recitaba, por exemplo, podía parecer incluso tímida e incluso como distante, no? E claro, Xela o que quería dicir era que o que estaba dicindo ela era moi serio e que a poesía era moi seria para ela e estaba, de verdade, estaba dicindo eso, o sea, porque había que dicir naquel momento como muller e como poeta que o que estabas dicindo era moi serio. Non sei se o mellor é difícil de entender para moita xente que ten hoxe 20 anos, pero naquel momento era así. E era en calquera campo. O sea, si había mulleres que querían traballar, o sea, si traballaban en política, eu disso sei bastante, porque estaba bastante politizada naquel momento e traballaba, e era unha complicación tremenda. Realmente tiñas que estar sempre situando os límites para todo, non? E dicindo, o sea, somos guapas, pero temos algo que dicir. O sea, de verdade, era moi esgotador, esa é a palabra. Eu, cando lembro estas épocas, penso que era
esgotador. E se ías de marcha como ia Xela, era máis esgotador aínda, porque daquela época íamos moito de marcha tamén. Ben, se falamos agora do libro Tigres como cabalos, que é unha obra que xunta imaxes que realizou o seu marido de persoas espidas, cos seus textos, pode ser que a xente se fixera máis nas fotos ou que lle dera máis importancia a eses espidos que aos propios textos, que, bueno, estou vendo, pero non quero ver para nadie que colla a palabra quen queira, pero pode ser que se lle dera máis importancia a esas imaxes pola sexualidade que certamente se falaba que había neses textos cando, bueno, mesmo ela falou de que non tuvo a repercusión que ela buscaba, nin pode ser que se vira máis iso. Eu creo que ese era un dos temores de Xela, non? Que a xente manosease máis o libro do que o lese e que a xente se fixase non nas fotografías. Eu creo que non había moitas claves naquel momento para ler un libro no que dialogasen textos e fotografías. Era un produto novo no momento e sorprendente. E as claves que había, eu creo que non tiñan que ver tanto no diálogo entre dúas linguaxes, senón que eran as claves da poesía erótica, que tampouco era iso, por outro lado, Tigres como cabalos, pero o feito de que houvese corpos, de que houvese alusións sensuais, pois fixo que ese libro se lese nas claves que se coñecían, que eran as da poesía erótica que logo se estaba comezando a escribir nos anos 90. Non sei se respondo a pregunta, pero seguro que a puntualizan as miñas compañeras de mesa. Eu creo que sí, está explicado. Ela, de feito, ademais, comenta nesa mesma conferencia que Ludía Marilar, explica o desacougo dela diante da recepción dun libro. Xus tamén comenta na Poesía Reunida como ela, nalgúna entrevista, tenta reconducir a lectura do libro, pero non o consegue. Sí, eu creo que a xente vía as fotos e moi pouca xente se paraba no texto. E, curiosamente, é un libro, Denuncia de Equilibrio, que abriu moitos armarios, de verdade. Denuncia de Equilibrio, Tigres como cabalos, é realmente impresionante. Eu pídovos que vos fixedes cando leades, e temos que agradecer a Chus que nos xuntase todo, porque de verdade era imposible ler a Xela Arias. Por exemplo, eu tiña Tigres como cabalos e regaleillo a unha estudante alemá porque estaba emocionada con aquel libro. Quedeime sin prácticamente todos os libros de Xela que había, non? Entón, bueno, pois Chus fixo un traballo magnífico de reunirnos toda a poesía cando non había nada. Entón, bueno, ese poema que debe unha foto que comeza só e mesmo sentí seguir xirando, non vos digo nada máis. Cando teñades ocasión, lédeo tranquilamente e pensade neste poema nos anos 90, non? E que claves hai aí, porque realmente creo que Tigres como cabalos, a min agora, pareceme cada vez máis un libro moi social, moi social. E ela insistía niso, decía, que moi fala de social. temas sociais, eu non vexo, Moi social. en algún caso con violencia, decía, non? Sí, claro. O erotismo non o vexo por ningún lado, non? O que se fala aquí é de temas sociais, non? Creo que foi un libro mal entendido, do que moitas veces se fixeron lecturas descontextualizadas completamente, non? Sí, bueno, e sí é certo que ela decía, porque tamén escribiu, non, pero dicía máis veces, non? Que había moitísima xente que compraba o libro polo morbo de ver a propia Xela, o sea, a propia poeta tamén espida. Cando é un libro que sí, que realmente tivo, desde o punto de vista da fotografía, pois sí, había espidos, pero realmente os espidos que máis impresionan nese libro son precisamente os corpos masculinos, porque corpos femininos tiñamos visto moitos, pero corpos masculinos non os tiñamos visto así, non? Entón era, e sí que fastidiaba, e a min como muller dando clase en Tui, en Coruxo,
recordo que me molestara moito, porque de verdade é que non podedes imaginar o que foi a saída dese libro agora, pero que era o tema, sabedes, era, pois non sei, claro, non había redes sociais, imaginades, naquela época que houvese pois Facebook ou Twitter, iba a ser impresionante, non había, afortunadamente, non? Pero, bueno, a polémica estaba, e o ruxe, non? E realmente daba moita rabia porque perdeu a poesía, non? Si podo interrumpir, é que eu, de feito, esas lecturas non hai por collelas. Para mí non hai por collelas porque o que eu penso que acontecía é que a sociedade non estaba, e a sociedade lectora, xa, a sociedade non estaba preparada. Entón, que dixeron, mirad os santos. Sí. Claro, eu vou ler mirad os santos, porque é máis curioso que, precisamente, que cando faz esa lectura, como ben dichos, que poemas hai aí de temático? Dos, medio, un cuarto, porque para nada. E ainda demollando máis polo minuto, ainda me atrevo a decir que as fotografías, eu non acabo de ver o erotismo das fotografías, para além do feito de que os señores e as señoras están espidos, claro, pero esas posturas máis ben artificiosas, se se permite, que está estupendo o traballo de Xulio, por suposto, un magnífico fotógrafo, pero quero dicir, que as posturas e os propios corpos non transmiten nin a máis mínima imaxinio casi desexo e tal, son moito máis dramáticas, claro, pero non vexo nin por onde coller todas esas lecturas para as que non estaba a sociedade en absoluto preparada e que efectivamente, pois, nada, que liberaban os santos e nada máis, e confundiron un montón, porque claro, de feito había moitas lecturas así, este libro tan erótico por onde? O sea, en fin. A ver, hai 3 anos ou 4, quero dicir, non temos que imaginar o que pasaría, porque hai 3 anos ou 4, pois Rebeca tivo eses problemas, o sea, coa súa web e fotografías que non sempre eran espidas, Rebeca Laceiredo, o sea, quero dicir que eses problemas seguen existindo e esa forma de ollar algo que é artístico, que se producido en Estados Unidos, pois moi ben, todo o mundo dá por suposto que é un tipo de arte, como era isto, que era algo moi innovador, o sea, o diálogo entre a fotografía e a poesía, pero se é feito aquí, pois resulta que todo o mundo mira. E este ano ainda discutimos un montón de xente sobre este libro especificamente, non? Con todos esos adjetivos que por outra banda que eu non sei se o leron, non? Pero quero dicir que hai unha imaxe que se traslada, incluso a imaxe de Xela como poeta que ten que ver con iso, e son os riscos de innovar, pero quero dicir que ainda hoxe pois segue esa mirada que realmente non me acordo tampouco como dixo en ese texto, ela ven dicir algo así como que o morbo está no hallado. Sí, claro. E se alguén di que esa poesía para veñerse cachonda, non sei como di, pois ten que facerse mirar. Sí. É a persoa que lee, non? Sí, esa palabra, sí. Vémolo tantas veces. Bueno, a mí hai pouco dixeronme que ese libro, que pena, porque ese libro non se pode levar ás aulas. Non se pode levar ás aulas. Bueno, imaginar. Prohibiron reproducir o libro en algún medio masivo, tipo La Voz de Galicia e cosas así, porque eu me pregunto se sería factible facer ese libro hoxe en día. Está aquí un señor que defendeu a edición dese libro a capa e espada no seu día, pero non sei se hoxe en día sería capaz de defender porque, vamos, o sea, a represión e a censura eu creo que están moito máis afiladas que no Sí. Manolo Rivas fixo unha entrevista na que había unha foto do libro, ela espira, e entón a Voz de Galicia, o sea, que saiu na Voz de Galicia no seu momento, e a Voz de Galicia hai pouco reproduciu a entrevista, pero mudou a foto. Fixaron unha foto, non me acordo cal, pero como pode estar na portada do libro, non é unha foto do libro, que se siga apoiando o que di Yolanda, non? Entón, ainda hai moito camiño por percorrer. E ademais, disculpe, creo que se estaba falando tamén dunha unha innovación que era a
a construción da propia figura da autora, non? Que no caso de Xela tiña as súas propias escollas e as súas propias estéticas, non? E ela estaba exhibindo a súa figura de autora, e iso non foi en absoluto comprendido, non? Era algo completamente incomprensible, pero que non nos deberá sorprender hoxe en día. Aos 90 nos remitimos, non? Por exemplo, a como foron lidas algunhas poetas e algúns textos. Non creo que nese sentido fose algo insólito, non? A recepción dese libro. O que era insólito era un libro así publicado en Galicia, non? Se ninguén quere facer ninguna pregunta, finalizamos entonces. Quería finalizar agradecendo as tres participantes, a Marga, a Ana e a Chus, a Daniel novamente por convidarme, e a todos os asistentes, sobre todo estas xornadas que iban un pouco dirixidas á xuventude, que acudira toda esta xuventude, a verdade que é moi satisfactorio, que se mostre que tamén nos interesa, que estamos presentes tamén no galego, e agradecervos sobre todo a todos. Agora continúa a sesión e moitas grazas a todos por acudir.